iremos dedicar a nosa festa a este bonito traballo no campo. Esperemos que o pasedes moi ben. Un aplauso. Menos mal que se foron esos pesados, non nos deixan vivir.
Que textura. Nin feito por Arguiñano. Está claro, foi un can. No. Foi Pelanas, o can do granxeiro. Aí vem. Escóndete, non vai a ser que volva ao retrete. Así foi como a Topiña só que lle fixera isto na cabeza. Agora que descubrido, tendré que cambiar de sitio. Moita amargura. Por eso bailamos también. Un aplauso.
Os páxaros comeron torrezas, non pude. Por iso temos que estar aquí no noso barrio. Aplausos. It's the hungry caterpillar song. Fly, butterfly, fly. Fly, butterfly, fly. Fly.
outros. Cantamos e bailamos, go away, un aplauso. Scary witch, go away. Go away. Go away, black cat, go away. Go away. Go away, black cat, go away. Go away. Go away, black cat, go away. Black cat, go away. Black cat, go away. Go away. Go away, white ghost, go away. Go away, white ghost, go away. Go away. Go away, white ghost, go away. White ghost, go away. White ghost, go away. Go away. Dando voltas no meu leito, teño gañas de voar. Sai meu corazón do peito, sei que a poderás levar. Cando facen un sopino, a limpándote vos pés. O botamos a truxos antes de que pase o tren. Cando chego a pulseira feita con mil alegrías, miro Dios ollos de contemplar, poderches y dicir: quero ter máis, quero ter máis, que a tortilla de patacas con xamón. Quero ter máis, quero ter máis, cada vez que me latexo o corazón. Un sorriso, nos ollos un cantil que ninguén pode apagar. Cando corre xunto a mí, o meu corpo trementeiro, tremen pernas, tremen mans. Sai meu corazón do peito, sei que a poderás topar. A pintar a cruz da leña de colores polo mar. Cando escribes o meu nome nun espello, nun cristal, ao cerrarmos unha radio, este son poder ouvir. Miro os ollos de contemplar, poderche así dicir: quero ter máis, quero ter máis, que a tortilla de patacas con xamón. Quero ter
non será o Museo do Louvre. Isto é París? Non! Ai, Portos, non sei se nos desvariamos un pouco da nosa ruta. E logo onde estamos? Estamos en Sarria. Eu que ia para París. Íbamos para ser mosqueteiros da corte do rei, para loitar por Ana de Austria. E agora que facemos? A todos, xa te dicía eu que non se nos perdía nada por París. Mellor quedar aquí, que xa temos nosa cruzada con estos nenos. Pois agora sí que precisábamos a Aramis, que na súa xuventude foi mestre dos cabaleiros da corte. Como é que lle chamaban? Acordaste, Portos, como lle chamaban a Aramis? Mari Carmen. Din que daba clase aos nenos e nenas de 5 anos. Non o veredes por aí? Aí estás, lambón. Pois ven pra coa agora mesmo, que sen ti non facemos nada. Onde vai? Que lle teño aquí o sombreiro e a súa espada. Nenos, dadelle o sombreiro e a espada a Aramis. Como nos vellos tempos, alguén para dirixir esta cruzada. Aramis, ti non sabes de ningún director dos teus tempos de mestra? A ver, ten un catalán, non de van arriba, faise chamar Iván, pero é duro de roer, non sei se o convenceremos. Un aplauso! Todos para un e un. A educación é cousa de todos. Un para todos e todos para un. Bos días. Queríamos agradecer a todos os mestres deste colexio por participar na boa educación dos nosos nenos e nenas. Porque neste pobo si hai cousas boas e que se fan ben. E este colexio é unha delas. Moitas gracias.